O Partido Popular de Galicia realizou unha visita institucional ao municipio de Porto do Son, onde se reuniron co sector pesqueiro para analizar retos e defender o futuro da actividade marítima. A Conselleira do Mar puxo en valor o peso estratégico da pesca para Galicia e reivindicou maior participación nas decisións europeas. Durante o encontro, a conselleira destacou que Galicia está a traballar activamente para garantir un marco económico europeo que dea estabilidade e futuro ao sector. Temos outros desafíos, como poden ser o marco financiero plurianual. Dende Galicia estamos traballando por conseguir que ese marco teña unha cuantía suficiente, sexa un fondo específico e donde as rexións como Galicia, podamos participar xa non solamente na súa execución, sino tamén na súa planificación e na súa xestión. Tamén explicou que Galicia está a facer achegas á revisión da política pesqueira común, aportando datos biolóxicos e socioeconómicos para defender o peso da flota galega nas negociacións de cotas que se celebrarán no mes de decembro. Estamos a traballar na reforma da política pesqueira común, nunha revisión que se está levando a cabo e onde nos estamos facendo achegas sobre datos xa non solamente biolóxicos, sino tamén sobre a importancia socioeconómica da pesca no noso territorio e tamén en cuestións como en decembro se van a negociar os tax e cuotas, tamén nos aportaremos datos biolóxicos, socioeconómicos, técnicos e científicos, é dicir, aportaremos todos os datos a nosa disposición para a defensa do noso sector. A conselleira quixo subliñar o papel central de Galicia dentro da pesca europea, lembrando que a comunidade concentra a metade da flota española e boa parte das descargas de peixe fresco do Estado. Un sector importante desde un punto de vista xa non solamente económico, sino tamén de identidade. Temos o 50% da flota, ao 50% da flota española, refírome, a mitade das descargas de pesca fresca tamén se realizan aquí en Galicia. É unha actividade moi importante a nivel de emprego. Toda a cadena marindustria conta con empregos xa non solamente directos na pesca, sino tamén na comercialización, na distribución, na transformación. É un mecanismo, é un medio de cohesión social, cohesión ao territorio e, polo tanto, é moi importante. E non se pode entender a pesca sen Galicia e non se pode entender Europa sen a pesca galega. Reiterouse así o compromiso co sector pesqueiro, clave para o desenvolvemento económico e social da comunidade, e insistiu na necesidade de que Galicia sexa escoitada en Europa.